Novos vertidos chegaron ao mar na zona da Ribeiriña. Os veciños reclaman a actuacións urxentes en Adasa e na zona rexenerada polo Goberno Central para evitar que se produzan derrames nas augas. As augas que bañan a Ribeiriña seguen recibindo vertidos da zona da antiga fábrica de Adasa e da actuación desenvolvida polo Goberno Central. Este mércores produciuse un novo derrame que obrigou a intervir para evitar que se esparexera a contaminación. Fai 2 días o Goberno Central decretaba esta zona como zona de emerxencia ambiental. Esa mesma tarde tivemos que volver a chamar ás autoridades porque a saída de vertidos era inmensa e tiñamos o medo de que chegase ao concello veciño de Boiro, non? É curioso que empezamos en decembro a denunciar e a advertir que aquí había un problema medioambiental grave e por aquel entonces tachaban as nosas suposicións de exaxeradas, non? E o tempo dounos a razón, non? Os vertidos son constantes. E afirma que o terreo está totalmente contaminado. Sen embargo, lamenta que ata o momento non se tomou ningunha decisión despois de 4 meses de vertidos continuos. É certo que se chegaron diversas administracións ata aquí, ou a última Seprona con dilixencia en A Coruña, Garda Civil, Garda Costas, Augas Residuais de Galiza, aos cales queremos agradecer a súa labor, pero tamén somos conscientes de que eles non son quen de tomar as decisións, non? Nos altos mandos, pois este problema en forma de pelota vai dun tellado a outro porque ninguén quere asumir a responsabilidade total do problema. E independentemente da orixe do vertido, penso que as administracións teñen que ser totalmente conscientes de que o terreo xa está contaminado e nunha superficie moi amplia que vai dende o principio da nave que aínda sigue en pé ata aproximadamente a metade da zona que se rexenerou no seu día. Domínguez sostén que xa é hora de que se tomen medidas e que é algo que teñen que facer de maneira conxunta as diferentes administracións, Traxa e os propietarios da nave da Adasa e de forma inmediata. Probablemente o que se teña que invertir agora é moito menos do que se teña que invertir dentro de 2 meses porque o problema agrávase cada vez máis, non? De feito, agora xa están 3 bancos pesqueiros cerrados no concello da Pobra e incluso no de Boiro porque está cerrado dende a Mercé ata Escarabote. Polas últimas informacións que nos chegan tamén, Cabo de Cruz e Palmeira están pensando en cerrar tamén, hai que esperar aos últimos estudios de Intecmar que chegarán nos próximos días. Entonces xa non é algo que repercuta non só á nosa aldea, senón tamén ao conxunto de mariscadores e aos concellos veciños como pode ser o de Boiro. O representante veciñal pide información ás administracións, xa que polo de agora non teñen noticias de ningunha. Boto en falta unha chamada de algunha corporación política ou de algunha administración mostrándonos o seu apoio, non? A verdade é que nunca dá chegado. Ao fin e ao cabo, as noticias que temos son as que saen na prensa, a noticia sempre é a mesma, non? Que as administracións solicitanse información entre elas, pero a solución nunca dá chegado, non? Como xa vos dicía anteriormente, o problema persiste cada día, non é dicir que exista todos os días, pero si 2 días sí, 2 días non, é constante, sobre todo cando chove ou cando hai moito oleaxe, como en días como hoxe, pois o vertido é maior, e xa non é unha cousa só dun vertido á ría, senón que agora tamén Costas de Galicia vai ter que asumir todo o terreo que está contaminado, que, como dicía, xa é unha extensión bastante amplia. O que ainda está por concretar é a orixe do vertido, aínda que Domínguez non descarta que poida ser dos 2 lugares dos que se sospeita. Hai administracións que culpan a obra que se levou a cabo na rexeneración das antigas inmediacións de la Onza de Oro. Seprona con dilixencia en A Coruña veu o mércores ata aquí e quedou asomado co que hai dentro da antiga nave de Adasa. Entonces, hai moitas hipótesis, ningunha totalmente exacta. Nós como asociación pensamos que os vertidos veñen de ambas as dúas, porque o propio concelleiro de Medio Ambiente recoñeceu que se deixaron algúns residuos cando se levou a rexeneración a cabo. Entonces, alguén terá que asumir esa responsabilidade tarde ou temprano. Aínda que agarda que sexa o antes posible para evitar que siga chegando contaminación ao mar.